Para acadar este obxectivo é preciso que problemas como a pobreza, a falla de acceso á educación, os servicios de saúde e a falla de oportunidades de emprego e traballo produtivo deixen de recaer principalmente nas mulleres. A equidade de xénero fai referencia á capacidade de actuar equitativa, xusta e correctamente no trato das mulleres e dos homes según as súas necesidades, respetando os seus, os nosos dereitos como seres humanos e sendo tolerantes coas súas, coas nosas diferencias como mulleres e como homes. La realidad en Ourense pasa porque todavía existe una importante brecha salarial entre hombres y mujeres, que las mujeres tienen condiciones de trabajo mucho más precarias, que hay un mayor índice de analfabetismo en las mujeres mayores y más dificultad en el acceso a estudios superiores. Es decir, que todavía queda mucho camino por andar. Este novo plan, que é o Plan de Equidade, recolle as estrategias e actuacións acaídas para reducir as desigualdades que se viron que había e que existían realmente. A ilusión deste plan de equidade é para todos os cidadáns da cidade, para mulleres, para homes, para nenos, para nenas, para mozos, mozas. É un documento de referencia no que todos e todas nos podemos apoiar. Este plan viene a ser la culminación de una serie de expectativas planteadas al inicio del mandato. Si dimos pasos importantes nos últimos anos, eu creo que todavía a día de hoxe se perciben pois xestos, actuacións, miradas que non podemos nin debemos consentir. Consecuencia, temos que seguir loitando contra todos estes estereotipos arraigados, históricos, pero non só coa idea de disminuílos, senón que eu creo que marcarnos como objetivo que se eliminen, non nos podemos conformar con que se disminuyan.